Non sei se me oídes, eu creo que sí. Teño que coller este móvil. A ver se me oídes. Me parece que sí. A ver se non me acaba a batería. Joder, puto Twitch. Un momento, non vos estou lendo porque que non vexo nada. Non hai modo... Chat, solo modo chat. No. Solo chat. Aplicar. Hola, Cristian. Escoitadesme ben? Sí, porque vou limpiar a bici. Dixen, va, fago stream. Un momento, Escoitadesme ben, non? Vedesme ben. Creo que igual debín de poñer a cámara do revés, pero bueno. Eu entendo que me escoitades ben. Vale, vou cargar a bici aquí. Isto vou non poñer... non sei onde. Aquí, a ver se o vou vendo de vez en cuando. Unha bella. Vale, vou poñer a bici aquí. A ver se non tiro con todo. Ai, Dios mío. Estou vos vendo, Buenas, Lucas. Vou limpiar a bicicleta. A ver como a poño aquí. Igual vou ter que tirar isto un pouco para este lado. Uf, non vai coller, Cágome se non colle, Entendo que sí. Sí que colle. Non caes, non? Vou dar outra rosca a isto. Así non cae. Vale, entendo que iba se ben, non? Ah, sí, de lujo. De locos, non? De locos, chaval. Eu vou que teño o can por aquí. Manchas? Si non entrou na casa, porque é bastante listo. Ven aquí! Mirad, se me poño aquí e me sento aquí, vai vir pa aquí. Sube aquí, séntate aquí. Aí está, saluda a cámara. Veche por alá, por debaixo. Por debaixo, por ali. Ali, mira. Veña, vamos. Escoitadesme ben, non? Girouse... Ah, girei na eu. Aí está. Queda aí, bonito. Aí non molestas. Aí non molesta. A movida que... Nada, aburriuse. Que tirou aí? Va, nada. Vou ir empezando. Non sei se terei que cortar, se me dera tempo a todo. O mellor teño que cortar, porque se ven xente non vou estar con isto todo aquí, sabes? Pero vamos a darlle. Teño che de merda, a verdad. Vou poñer isto por aquí para que non se mova. Me cago en Dios. Está dura, Xa veredes como acabo cas mans. Eso que vou poñer guantes nun cacho isto. Non se pode mover máis bem, non? Non. Védela ben. Igual teño que baixar un pouco de arriba así. Mellor así, non? No, que a Karcher no. Que a Karcher jodes os rodamientos. Botellín fuera. Eu teño aquí as ferramentas. Vale, mira, vou desenchufar o móvil. Telo por aquí. Porque non sei onde poñelo. Telo na man. De vez en cuando. E o primeiro que vou facer é sacar a merda esta. A merda esta que me molesta moitísimo a hora de limpiala. É un cristazo. E para eso teño... Que me buco un día poder colocar o móvil aquí e ver o chat así. Pero é un cristo.
teño isto. A ver, teño isto de aquí e isto de aquí. Mirade, é unha chave, non sei se estades vendo, supoño que sí, é unha chave, e supoño que esta de aquí é esta, creo. Sí, é esta de aquí. E nada, sacalo. Con aflojalos un pouco chega, non fai falta. Aflojas un pouco e xa despois salen ca man. Teño que ir a pola cousa da auga. Non sei onde a puxo. Está ali, creo. Que isto está cheo de terra. Igual non o vedes desde aí. Vou non inclinar agora. Cerro aquí. E cerro aquí. Despois a noite o mellor fago stream igualmente xogando, Total, é temprano. De feito, a miña idea é limpiala un pouco. A bricomanía. Puta Mario, limpiala un pouco e despois ir na bici un rato igual. E despois facer stream. Pero igual non vou na bici, non sei. Sacar... Mirade como está a luz chea de merda. Claro que non sei se a vedes porque o meu stream vai con retraso. Isto é terra, lama, non sei que hostia é. Está pejada. E que máis iba a facer? Vale, vou a pola auga. Vou polo caldeiro da auga. Non sei onde poñelo. Aquí igual. Aquí hai sitio. Aí está. Espero non mollar moito. E nada, a darlle co trapo. Non sei se vedes vos ben como está por detrás. Mirad todo iso cheo de terra. Todo isto de terra. E a darlle co trapo. Vou encher todo isto de auga un cristazo. O malo desta bici é que como ten unha suspensión atrás, hai que ter moitas esquinas e moita mierda que se lle mete por donde na outra con simplemente pasarlle un trapo. Mirade, xa estaría, sabes? Cunha de poñer un móvil por aquí, pero que claro, non podo enganchalo con nada. O que non podo ver... sí. Sí, bueno. Logo seca, pero despois se ven xente... Xa vos digo, se ven xente cancelo, porque non vou estar aquí con xente na casa, sabes? Teño aí algo raro, Fai aí algo raro que non me gusta. Eso debeu ser outro día. Cheira a terra, tío. Puto asco. De que cheira, sabes, como a terra cando chove. Cando a mollas. Tampouco está tan chea de merda, Por abaixo sí, mirad. Por abaixo onde máis merda ten. Mirad, chaval. Estaba azul eso, Este sitio é como maravilloso para sentarte a leer. Este sitio é onde se pon Iri a veces a rascar la cona. Debín de poñerlle un trapo porque vou rayar a tija. Cago en Dios. Igual, ahora xa está, pero para a próxima teño que poñerlle un trapo aquí porque senón isto ráscase. Ráscase, de feito estáse rascando. Igual, queden polo cu. As rodas...
Vou sacar a roda para limpiala mellor. Feito, vou sacar as dúas. Ou a de diante non, a de diante non. A de diante non vou sacar a de atrás, que axúdame máis a limpiar. Vale, veño ahora, Sei que me escoitades, bueno, igual agora non. Igual estou moi lonxe do micro. Escoitadesme, non? Todo bien, todo correcto, e yo que me alegro. Ahora sí, vale. Vou sacar a roda de atrás. Vou mover isto un pouco. Vale. Para sacar a roda ten que estar na marcha máis pequena, o sea, no piñón máis pequeno. Isto ten aquí un enganche, que se fago así, engancha a patilla aí. Vou me encher de merda as mans. Vedes ben, non? Sí, cojonudo. E nada. Sacar a puta roda. Está chea de merda, Esta roda despois dou a manguera. Pero que non me vou poñer a lavala a fondo, Porque lavala a fondo é un puto cristo. De feito, non sei se limpiar antes a cadena antes de sacar a roda. Igual era bo, Non sei que facer. Porque saco a roda... Si, vou limpiar antes a cadena. Vou desengrasala e despois limpiala. E claro, aquí non lle podo dar ca manguera. Ou igual sí, o carallo. Ainda que me molle. Mangueira. Vale, espera. Teño que coller o kit de desengrasante, que o gardo nun sitio distinto. Vale. Desengrasante para bicis. Este. Buah, que despois vou encher todo isto de merda. E vanme matar, tío. Teño que despois darlle ca... Va. Estou abrindo a mangueira, Xa ten auga. E isto sí que vou poñer guantes porque isto cheira. Isto de aquí, desengrasante para bicicleta, cheira. Boa, olvídate. É un cheiro. É un cheiro que... Boa. É un cheiro que che dura nas mans igual 2 días. Ou un día e medio. Entonces, para eso, os guantes do Mercadona. Meu, quen fai os putos guantes do Mercadona? Pa un palumpas os van. Onde está o can? Vai. Can! Ven aquí, can! Séntate aí, séntate aí. Ven, séntate aquí, ven. Non che vou facer nada, séntate aí. Que non che vou facer nada? Vete a dar por culo. Non quero vir. Que decides? A ver, vou ler o chat. Si, o meu can entende, se dis can entende can. Home. Se dis jato non entende. Mira, jato, ven aquí. Non ven? Vale. Isto é unha maravilla. Isto é unha puta maravilla que comprei unha vez. Vedes isto? Que está cheo de merda. Isto polle aquí o desengrasante. Ahora non vou poder tocar o móvil, Énchelo de desengrasante.
Enchelo de desengrasante. Tampouco quero encher moito, porque vai caer no chan, isto é un Cristo. Porque non sei por que chaman desengrasante se parece grasa. Vale, cérrase, pero non se cerra de todo. Isto que hai que facer é... Vou cambiar de marcha. Estou limpio, sí. Vou poñer unha que vaya mellor. Máis no medio. Non me gusta esta. Aquí ten algo. Aí. Merda, xa está caendo desengrasante no chan. Despois doy ca manguera rápido, para que non penetre. Vale, isto ponse na cadena. Si o dou cerrado bien, porque me está caendo todo o desengrasante por fora, tío. Cérrase. E agora fago así. Está limpiando. Acabo de meter un dedo na... Me cago en Dios. Está caendo no chan, tío. Teño que limpiar. Vale, ahora isto vai ser un pouco Cristo porque vou encher todo de agua. Mirade. Está negro. O desengrasante que botei antes está negro. Isto vou poñer por aquí. É a parte máis crítica de todas. Sacar os guantes sin encher as mans de merda. Aí está. E aí está. Cheiran a Dios. E agora voulle dar a auga aquí, porque senón isto queda no chan, tío. A ver se non tiro con todo. Espera. Estou-me mollando. Fuera grasa. E agora tamén vou aproveitar a darlle a cadena tamén. Aquí, o desengrasante hai que quitalo, non pode quedar na cadena. Eu creo que así está ben. Así está ben, que estou mollando todo. Buah, está todo empapado. Xa secará, que fai calor, fai 30 graus. Queden polo cu. Vedesme ben, non? Mollei moito. Non sei onde sei o móvil. Non, xa está, xa está. Que non, que é agua solo, ahora estou seca. Vale, ahora sí, quitar a roda. Quitar a roda. Pero antes de quitar a roda vou coller unha cousa. No! Os tornillos. As chaves todas, tío. Xa está, recollidas. Vou nos deixar fora porque se mollaron e non me cunde jardalas molladas, non vai ser que oxiden. Que iba a facer eu? Ah, sí. Isto de aquí que vi unha vez por Instagram é unha maravilla. A ver quen é o primeiro que me di para que vale isto. Vino anunciado en Insta e comprei. Custoume 3 euros, creo. A ver quen sabe. Sí, tamén. Un momento. Chegou alguén aí? Ah, non é para min, perfecto. É que se chega alguén corto, non vou estar aquí facendo parvo con xente na casa. Vale, vou sacar a roda. Non, en teoría non veñen hasta máis tarde, hasta dame tempo de sobra, creo. Vou... Vale, cara adiante, creo que era. Sí. Saco o eje. Ah, teño que baixar aquí. Merda,
Merda. Está na marcha máis grande. Vou poñela no piño máis pequeno. Aí está. Vale. Baixolle aquí. E agora saco. Bueno, saco si quere salir. Claro que teño as mans molladas, tío, resbalan. Non quere salir. Ahora. Saco o eje. Vedes, isto sí que podedes meter polo cu. E agora a roda está no aire. Saco a para atrás, levanto a pata para atrás. Aí está. A roda voulle dar ca manguera despois. Poño aquí na herba. Va, doulle xa. Voulle dar xa, porque despois así seca. Espero non haber mollado o micro, porque me saltou a auga antes. Escoitades ben, non? Ahora xa lle din ca auga. A ver, déxame ver o chat. Perfecto, vale. Pois non lle caeu a auga. Vale, pois agora ven isto. Isto é para meter a cadena. Metes a cadena por aquí. Mételo aquí. Xa está. E agora soltas isto aquí. E non lle fai falta roda. En teoría gira. Pero voulle baixar unha marcha para que gire máis recto. Sí. Vale, ves? Ahora gira. E agora podo limpiar sin que me este molestando. Ahora podo meter a man onde antes non podía meterla. Nos collóns. Pua, tío, que asco, ten pelos. Esos pelos, sabe Dios de quen son. Pois son largos. Pua, teño hasta os frenos cheos de terra, tío. Non sei onde me metín. Nah, pero está bastante limpia. O sea, non fai falta limpiala moi a fondo porque encherse de merda enchese os días de inverno, sabes? Os días de lama. Pero ainda que vayas en verán enchese un pouco de polvillo de terra e pasas un trapo e xa está, sabes? Non requiere tanto chirifollo dese. Fai diazo hoxe. Fai un puto día da puta hostia. Que polen dis? Que dis, Carlita? Un día meter un móvil, buah, non sei onde poñelo, é que aquí vai caer. Oh, perfecto. Claro, pero tapa o chat. Tapa o puto chat, tío. Cago na cona que o fixo. Nada, non se pode. Vai caer. Limpio cunha man. Hai tanto que chove polen. Que vai chover polen? Ti estás loca. Os trapos estes sempre os estreno para limpiar e tiro con eles. O sea, compro no Mercadona, uso un, corto a mitad, limpio a bici e tiro, porque se enchen tanto de merda. Está moi... Por debaixo está moi cheo de merda. Este directo é boísimo, gracias por facernos caso. De nada. Aburríame na casa, e hoxe a casa está sola. E aproveito. Está moi cheo de merda. Mi madriño, onde lle vou ter que meter o trapo.
Nunca toquei a ninguna muller como esta bicicleta, Barra Iria enfadada, barra Iria celosa. Que caigo, meu madriño. Que mal sitio, Vale, perfecto. Eu creo que está ben. O sea, podo limpiala máis a fondo, pero... tampouco fai falta, pero se vai volver a encher de merda, xa vos digo, a semana que ven vou gravar outro capítulo. Non sei como vai de batería o móvil tamén, Así que... Déxame ver. Pode saber eso, Mercedes. No... Sí, 80%. De locos. De locos. Eu creo que está ben xa. Solo que nalgún rincóns non lle chego, pero os rincóns que non lle chego teño unha cousa aí, pero enseño-vola despois, ten que estar seca para poder usala. Vou intentar meter este trapo por aquí. É que agora non podo ter o móvil na man, O collo agora. Vale, perfecto. Mirade. Isto de quicheira. Peor que o desengrasante. Moito peor. E aparte, é unha cousa que ti faslle así na auga e aínda mancha o triple. Non é que limpie, sabes? A puta porquería, tío. Vale, vou coller o móvil. Vou quitar a roda de diante. Estou en Valladolid, chavalitos, a ver se ascende o puto Deportivo da Coruña dunha vez. Xa nos dirás... Filla de puta. Me cago en Dios, tío. Peor o remedio que a enfermedad. Vou quitar a roda de diante. A roda de diante dame moito polo cu esta roda, Esta roda dame moito polo cu. Teño que cambiarlle a suspensión. Me cago en Dios. Non dou. É que é moi jodida, Teño que dar, tío. Teño que puto dar. Aí está. A ver. Se tes un fillo, tratarás mellor aí aviso ou rapaz. A bici ou rapaz. Non vou dicir nada. A ver se vou sacado a roda. Por lo menos na bici podo montar. Teño que ir a por un martillo. Estou aquí. Escoitades, non? Escoitadesme ben. A ver. Vale. A ver se me carga o stream. Pero por que non me carga? Non me carga. Vou cerrar Twitch e volvelo a abrir. Vale. Vale, xa está. Non facer isto nunca, Non fajades isto nunca que as vosas bicicletas. Cárgame, non me carga. Vale, o chat sí que me carga. Podesme confirmar? Vale, non fajades nunca con as vosas bicicletas isto, Isto só lo fajo eu.
O eje non me sale. E como non me sale, martillo de goma, É a única forma que teño de que sala. Non sei por que non quere, tío. É que é unha puta merda este eje. O de diante, o de atrás vai ben. Pero o de diante non vai, tío. Cago en Dios. Vou volver a dar. Forte, a ver. É que non entendo, tío. Non entendo por que non quere salir. Xa me pasou a última vez igual. É unha puta merda isto, tío. Teño que cambiar isto. É a horquilla, que é unha merda. Estou sudando, A ver, puto chat. Pi. Non me carga. Vale, creo que non me carga porque aí non chega a cobertura. Pero aquí sí. Non sei como facer para sacalo. Antes salía perfecto. Non sei por que a partir de un día deixou de salir. Vale, así sale, vale. A ver se dándolle rosca. No, tío. Estou sudando, Sí, veña, va. Solo un pouquiño. Solo tens que salir de aquí e xa está, home. Vale. Teño unha idea. Veño ahora. Xa estou, Estou, escoitadesme, non? Vale, xa estou. Barra de ferro, que colla por onde estaba o eje. Metémolo deste lado. Saliu. Cago, Dios, non va a salir. Listo. Home, vai me ganar a miña bicicleta. Conta. Filla de puta. Vou dar a roda ca auga. É isto. Isto é o que fai que non sala, tío. Que é unha merda. É isto. É unha puta porquería. Non sei por qué. Vou deixar aquí. E seguir limpiando. Tecnología. A grasa de cobre ou de vaselina? A grasa é que lle sobra moitos. Vou seguir limpiando, deixei o trapo. E para que saquei a roda? Pois para parte para limpiala ali ca mangueira máis facilmente, poder darlle así a suspensión. Que a ver, non, a suspensión non está mal, solo é o eje que costa sacalo.
É cutre esta suspensión, de todas formas, non é unha boa. A da outra bici, a da bici blanca, se vos gusta este capítulo, outro día limpio a bici blanca. A da bici blanca é máis delicada, é mellor tamén. Xa solo a suspensión valía como 600 ou 700 euros, solo isto. Pero xa está. Métolle polo burato. Sí, polo burato. Mira, está cheo de merda, tío. Agua. Está quedando bastante limpia, eh. Está-me gustando o resultado. Ui, que caigo. Sabedes para que é isto? Para que non se encha de merda isto. E ainda así enchese de merda. Pero a merda toda para aquí abaixo, onde estou limpiando. Chámase guardabarros. Vale, listo. Que bien. Que bonita. Ah. É broma, Iria, non te celes. No, que a mangueira é malo, Iria. Ou Carlita. Que a mangueira entra allí nos rodamientos, por aquí a auga, por aquí, e podes jodela. O sea, jodes os rodamientos e tens que cambiálos despois. Non é boa opción. Nunca lle din cas mangueiras as bicis. Sempre as limpiei a man, como hai que facer. Non a ser uns putos vagos de mierda. Vale, deixamos que se seque un pouco. Isto de aquí é unha goma que fai que a cadena, a veces, cando saltas, cando pillas baches e tal, a cadena fai así. E bate no cuadro e raya. Entonces deste lado teñen sempre unha goma. E a goma suele encher bastante de mierda. Mirade. E listo. Está bastante limpia, eh? Para como estaba, dá gusto. A cadena despois sécase tamén. Podría secala. Uf, no. Xa non cheira tanto, estar diluída, mirade. Parecía que estaba limpia. Buah. Ao estar diluída con auga, non cheira como... Falo do desengrasante, non cheira como puro, por así decir. Listo. Cago en Dios, é incomodísimo este pau, tío. Está se vendo ben. Eso é porque non lle pos grasa antes para que non pase a auga. Como? Non entendo donde. Teñes manchas de merda. Parece un pau selfie donde puxeches a bici. No, chámase burro, como a min. Oiches, isto de aquí, chámase burro, como a min. No, potro. Potro, burro, a mesma merda. Costoume 30 euros no Lidl, creo que foi. E vale ben. Ten aquí para poñer cousas. Pero a verdade é que non o uso eso. Que máis? É que ten moitos recovecos que se non lle das, despois móntala outra vez e dis, merda, non lle din aí, sabes? Entonces é mellor tardar e limpiala ben, que despois que este así tal, montada, vela sucia. Mira, ves? Aquí diante, mima como está, chaval. Vale, o manillar así está bastante limpio. Pouca merda colle. Vou por aquí, mima. Está cheo de merda aquí. Fase así. Xa vos digo, a outra, a blanca, como solo ten suspensión diante, non ten tanta mierda aquí, é moito máis fácil. Fase así unha limpieza así, un trapo e listo. Pero que esta ao ter tanto tornillo por aquí metido, tanta puta merda. Como está por debaixo? Ah, moi ben. Está chea de merda.
E despois o que tamén teño que facer, pero se xa non o farei este... Buenas, Aymar. O que teño que facer é sacar isto. Non sei como vou facer. Porque, a ver, isto é unha tija telescópica. Isto de aquí, que vedes, métese aquí dentro. Se lle dou este botón. A ver, aquí non ides poder ver, penso. Non, non ides poder ver porque está montada. Non, tendría volo que enseñar despois. Eu, con este botón de aquí diante, podo controlar a altura do sillín, sabes? Sin ter que baixarme del. E por aquí desto, vai un cable todo por aquí, por dentro, sale por aquí e vai hasta aquí. Ese cable está rozando dentro. Tería que botarlle grasa ou algo. Pero tendría que sacar isto, pero se fago outro día. Non me molesta tanto o sonido de momento. Sona moi pouquinho. Pero eso, isto de aquí, por eso non me cundía rayar isto. Mima como está o sillín. Tamén pesa a Dios isto, Isto, o día que se me joda, poñolle unha tija normal e o carallo. Ai, estou sudando, Estou como un puto porco. Vale, teño isto. Brocha, inventada no 1645. Bueno, que vai, saliume da gaita. Para limpiar así os recovecos. Isto xa é de enfermo, sabes? Isto é que non me gusta ver polvo. Mira, aquí está xa de polvo. Fajolle así. Polvo fuera. Listo. Despois aquí tamén. Isto é moi jodido de limpialo. Falle así ca puta brocha. Listo, xa non ten polvo. Aquí tamén. Listo. Ah, por aquí. Aquí é jodidísimo. Listo. Que decides? Fijo que vos estás metendo comigo. Non estou fatal da cabeza, meu. Esta bicicleta é pesada de carallo, Esta bicicleta igual pesa 17 kilos ou 16. É pesada de carallo. Pero bueno, está ben, para baixar polo monte e facer o gañán. Vou poñer as rodas. Están cheias de merda ainda. Teño unha idea. É polvo. Vou esperar a que seque un pouco máis e darlle cun cepillo. Vou nos deixar aquí. Vou ler chado un pouquiño, así descanso. Vou comer un yogur. Esa era boa. Poño isto aquí. Iso soy, veño ahora. O sea, vou traer o yogur. Xa sei que me escoitachedes. Un yogur que me regalou en Temerce. Está moi boa, stracciatella. E sabes que é o mellor de comer aquí fora? Igual non me vedes. Vou poñer o móvil aquí, na miña perna. Tapa a mí moito a bici. Me cago en Dios. Momento, Listo. Xa molei un pouco. Espera, estou cargando o chat, Davis detrás da bici comendo. Sí, mira. Can! Can, ven aquí. Aí está. Séntate aquí comigo. Ven aquí, séntate. Can.
Sube aquí, sube. Ahí está. Ahí está, ¿qué tal, Mua. Fai moito calor, Que mira como quere mimos, que... Mira, mira, mira como busco o mimo. Sabedes o da peli de mascotas? É clavado. De feito, iría regaloume un... Como se di? Un funko da peli de mascotas que é clavado este. Co collar azul e todo, Sin intención. Verdad? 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 Justalle. Eu vou comer o yogur. Non marches, séntate aí. O yogur é para min. Sí, estou de IRL, estaba limpiando a bici. Dalle un pouco ao pobre, non pode comer yogur, desgraciado. Aparte ten chocolate e azúcar, Os caras non poden comer azúcar. Verdad, cansiño? Verdad? Pobriño, se lle soplo non lle gusta. Ven aquí, que che soplei, ven, que che soplei. Oh, tranquilo, que é o móvil, non queixes ti. Dille, wow, como que wow? Escoitase masticar, bueno, é o que hai. Por outras cousas non te queixes escoitalo. Wow! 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 Non lle gusta que lle soplen, pobriño. É que solo podo facer que ladre cando lle ofrezco comida, iría. E non teño comida de can ahora mesmo. Se eu collo algo de can e lle digo así, ladra, el ladra. Son as 3. Vou agora. Vou montar a bici e ir dar un paseo con ela. Despois ducharme, rascar os collóns e facer stream a eso das 9, como sempre. Que queredes xogar? Non sei se estades no chat Muiño, Gustavo, e queredes xogar hoxe ao Rainbow, eu doulle. Hoxe apetéceme. Asollado? Que é asollado? Nunca escoitei eso. Vale, pois damos o Rainbow sobre as 9. Que? Estás que nin Dios, Estás que nin Dios. Estás que nin Dios, Que? É máis manso. Que? Que che pasa? Nada, chámalle parvo, solo quere que o toquen, Dalle cosquillas. Ten unha pequena alergia, non sei se terei que levar ao veterinario. De rascarse debaixo da pata, no lado dereito. É moi pouquiño, Ten un pouquiño rojo. Teño as mans negras. Que che pasou, hombre? Que che pasou? De que falades? O can chamase Manchas. Ou Manchitas. Ou can. Eu chamolle can moitas veces. Verdad, can? Verdad, can? Verdad, can? Estás enchendo de pelos. Cantos anos ten? Boa pregunta. É de 2018. 17, pode ser. 17, 18. Xa se aburriu. Vale, ao que lle den polo cu a David eu marcho.
Aburriuse. Vale, pois vamos a seguir. Vamos a seguir montando a bicicleta. Isto todo... Isto todo tendría que limpiarlo. Déxame ver como se ve. Está moi á esquerda. Ben así, non? Sí, todo isto de aquí está moi cheo de merda. E teria que limpiarlo, pero me dá moita pereza. Gustaríame limpiarlo con algo para tirar, para non ter que recollelo despois. A ver se con este cacho de papel me vale. Ah, bueno, non está tan cheo de merda. Pensei que estaba máis. Pensei que estaba máis cheo de merda. Nah, está ben. Ten merda, pero bueno. Aguanta ben así. Vou tirar isto. A miña intención non é facerlle unha limpieza tan profunda hoxe, porque estaba bastante limpia. Estaba bastante limpia, entonces solo era limpiar a terra que tiña. Esta goma de aquí, sabedes dicirme para que esta goma de aquí? Azul, védela, que sube e baixa. A ver quen sabe. A veces tamén teñen aquí unha goma, pero esta non ten. Profe, creo que suspende o examen da bici. Para facer calar a Carlí. Esta goma azul, non sei se se ve. Ten unha goma azul que baixa e sube. O que pasa é que o stream vai con moito retraso. E non son eu. Estou cargando o chat, É para que ti súbela, usas a bici normal e diche hasta onde baixou a suspensión. A veces baixa máis, a veces baixa menos. Se baixa moito, se está moi abaixo, quere decir que isto necesita aire, porque isto son hidráulicas. Van con aire. Está ben. Van con aire. No, que fixen, cagueina. Cagueina moitísimo. Cando unha bici está sin rodas, non podes pulsar o freno, porque as pastillas de freno, agora frenei ca de diante. Vale, creo que non frenei de todo. Cérranse. Cérranse e quedan cerradas. E habría que abrilas. Creo que non a caguei tanto. O problema é se pulso de todo. Se freno de todo, cagueina. Pero non frenei de todo. Vou poñer as rodas. Xa deberon de secar. E vedes que están cheas de terra. Pois eu doulle cun cepillo así, porque é polvillo, sabes? Non é terra, non é barro. Listo, ves? Agora do outro lado. Ves como sale? Ten a veces polo medio dos radios. Os radios non os suelo limpiar, pero total non se nota a merda que teñen. Listo, roda perfecta. Vamos a poñela. E a ver se non me costa. Déxame ler o chat. As rodas dixo eu que se lle podes meter un... Xa yo metín antes. Xa yo metín, Anita. E deixei que se secaran, por eso estou metendo agora. Tiña máis terra da que tiña agora, pero co mangueirazo foiselle. E veremos agora se a cajei ou non. Se non colle a roda, a ver se non vai rozando. E agora para metela outro Cristo tamén.
Dios. É que non sei por qué non colle. Antes iba perfecta e ahora non. O sea, antes, dijo, fai un ano. Antes isto entraba perfecto. Vale, aí. Martillo. Tomar polo cu. Non vas joder ti. Perfecto. Ahora podes cerrar ben. O importante é cerrala ben, para que non se abra mentre rodas. Se a cerras ben, xa non hai problema. Cerrala forte. E listo. Perfecto. Roda montada. Déxame ver o chat. Oh, estou sudando como un jabalí, Listo, vou botar un pouco máis para atrás. Perfecto. Ahora poñer a roda de atrás. Mira, está chea de merda, tío, aí. Pero vou aproveitar a usar a brocha, porque creo que non é... Si é polvillo, vedes? O ser polvillo sale con un brochazo, non fai falta mollala. Hai terra que a veces, cando limpiades moitas veces, vos dades conta. Que hai terra a veces que non compensa mollala, porque se a mollas é moito peor. Porque faz lama, en vez de darlle con un cepillo. Vale, vou sacar isto. E poñer a roda de atrás. Hostia, queimeime. Deixei ao sol e queimeime collendo. Está o ferro fervendo, tío. Deixadme ver onde está. Listo. Limpia. Esto a veces hai que botarlle desengrasante, limpialo ben con un cepillo con desengrasante. Vexo bastante limpio. Non lle fai falta de momento, sabes? Eso sería nunha limpieza máis a fondo, das que me leva 2 horas, porque a de hoxe é unha limpieza light, por así decir. Está me levando tempo porque estou enredando con vos. Se non, isto xa está acabado. Vale, vou ter a man isto. Vale. Tiro da pata para atrás. Pero... Vale. Listo. E xa veredes como de atrás sí que entra fácil, o que de atrás entra perfecto. Listo, dentro, vedes? Debía de entrar así tamén o de diante, pero non sei por que non entra. Ahora hai que apretalo. Ter isto apretado é importante, porque podes matarte. Que non apretado demais. Ollo, outra cousa importante, díjovolo ahora. Outra cousa importante é onde está o móvil. Vale, varias cousas.
cada tornillo da bici, en teoría, ten unha potencia máxima de apretado. Ti non deberías de apretalo como apreto eu ahora mismo, sabes? Só que apreto así a ollo. Pero en teoría hai unha ferramenta que se chama chave dinamométrica, que é unha chave que ti lle pos, por exemplo, este ten... É que eu non controlo destas mierdas. Torque máximo 13 Nm. E polle na chave 13 Nm e ti apretas. E cando chega a chave a eso automáticamente, xa se desbloquea a chave sola, sabes? É como unha... Pero eu apreto a ollo, sabes? Que é polo cu. E despois, a suspensión é hidráulica. É que non sei como funcionan por dentro, pero todos levan aire. O sea, esta, por exemplo, ti o aire metexo desde aquí. Claro que non o ides ver. Pero ti sacas esta rosca e ti con un bombín especial que teño aí podes regular a presión que ten. É que non sei como funciona ben por dentro, Pero ti sacas esta rosca e ten aí para meter... Non ides poder ver, claro, pero ten aquí para meter aire. É unha válvula normal, como a da bici. Que pasa? Eu creo que se chaman hidráulicas porque tamén levan aceite. E ti se lle sacas todo o aire, cágala, porque se lle sacas todo o aire empeza a salir aceite. E se sale aceite xa tens que levar a tienda para que che cambien o aceite, as de Dios. Eu eso non toco nunca. De momento nunca me fixo falta tocalo. Tamén teñen un nivel máximo de presión, as de Dios. Que fago eu? Si gira ben. Si, vale. E a chave especial, a chave non, para enchelo, é isto. Vedes que é un bombín normal e ten aquí o medidor de presión. Ti isto, según o peso que teñes tamén, suele ter unha tabla por aquí que pon, se pesas 80 kilos, isto debe estar a, eu que sei, 200 PSI, por decir así, que é a presión. Que pasa? Que eu non a tiven que tocar nunca, o sea, está como cando a comprei, non... Este sí que o tiven que encher unha vez, e tamén ten aquí. Isto, aquí ten unha rosca, que si abres, tes para meterlle aire. E unha vez que fun ao monte, e cheguei á casa, tiña esta goma, tiña aquí abaixo de todo. Eso quere decir que a suspensión chegou abaixo de todo. Eso non é bo, porque se jode. E o que fixen foi darlle un pouco de aire por aquí, volvín a usar outro día, en vez de baixar hasta abaixo de todo, baixou hasta aquí, hasta un tercio ou unha cousa así. Tenes máis? Boa, así que cheiran mal, tío. E agora quero comprobar as marchas. Despois de estar remexendo nela tanto tempo. Vale, quero ver que funcionen todas. Hai algo aí que non me gusta. Non debía sonar así, pero bueno. Cambia de marcha. Con peso encima é distinto tamén, Cambia todas as marchas. Perfecto. Esta bici non sona casi, a outra que teño sona unha burrada. E nada máis, pouco máis ten a bici, verdad? Limpiala. Non sei se sacarlle isto ahora, enseñárvolo, pero é un cristo. Tería que botarlle grasa tamén. Ten merda aí. Vedes, nestas esquinas, que non lle chego co trapo. Hostia, diño un cabezazo. Limpios ben. Queda limpiña de todo. Que limpia está, tío. Vou non usar hoxe. Vou non usar hoxe, fijo. Despois botolle aceite tamén a isto. Voulle botar xa.
Mirade, eu botolle aceite e... Esperade, todas as cadenas, ou a maioría, teñen... Vale, aquí, ten un eslabón que é distinto ao resto, que é o que se saca. Pero non hai que sacalo, o sea, é para telo de referencia. E voulle botando unha gota en cada un deles. Unha gotiña, unha gotiña, unha gotiña, unha gotiña. Isto si tiro del para diante. Hasta que chegue ao mismo, sabes? Isto é o que menos me gusta, pero bueno. Cunha gota chega, De feito, creo que é demais, unha gota en cada un. Eso sí que non me pode caer no chan, Porque isto é aceite puro. Isto cae no chan e... Por iso teño unha servilleta debaixo. E a cadena unha vez, porque as cadenas vanse estirando. Cando usas a bici, a cadena pouco a pouco vais estirando. E ti tes que ir medindo para cambiala, porque como non a cambies, jodes o que ven sendo isto, máis os piñóns. Eso sí que costa unha pasta cambiar. O mellor valeche 200 ou 300 euros. E por iso hai que lubricalas tamén, porque canto menos as lubriques, máis rápido se gastan as cadenas. Agora non podo ler o chat, porque teño as mans con aceite e tal. E estou lle dando punto por punto hasta volver ao do principio no que estaba. Que por eso mirei calera, que ao ser distinto, reconócelo fácil, sabes? Vale, está aí, está cerca. Nada, botelle un par destes. Vale, listo. Mira o puto aceite, tío. Esto doulle a volta así, para que non me caiga. E agora con o mismo trapo limpio o exceso. Porque como botei demais, faz así, pedaleas normal, e secase un pouco, sabes? Non fai falta que te enchoupao. Vale, listo. Cambio tamén de... Vou tirar isto. Vou cambiar de marcha para que o aceite se estenda tamén polas... Non me gusta que faga eso, pero bueno. Funciona guai, funciona bastante ben esta bici, verdad? O único malo é que pesa moito. Ai, que maravilla ver como coida esa bici. Si, a verdade é que é entretenido. Hoxe porque o estou facendo con vos, pero un día que non teña nada que facer así de sol, que me poña aí no medio do jardín, podo estar 2 horas tranquilamente. Claro, pois se escupe aceite Lucas, eso é malo, eso tes que leválo á tienda. Mira, ten unha merda aquí que quería sacar outro día, creo que esa hai que sacala con alcohol, Bueno, sacar con alcohol. O que pasa é que non vos imaginades a de tecnología que ten isto por dentro, O sea, desmontar isto, o que ven sendo, o sea, sacalo da bici non, eu teño sacado isto, é fácil sacalo, pero digo desmontar isto, a suspensión, e isto. Eso por dentro, tes que saber, eso eu non o dou feito, eso ten que ir á tienda e facelo un experto, unha persona que traballe con isto. Porque ao mellor botes 2 horas para desmontar todo eso, ten ao mellor, eu que sei, 30 piezas dentro pequeniñas, 50. Listo. Tiña aí algo, botelle alcohol.
alcohol normal, das heridas. E claro, se che sale aceite, para cambiar o aceite tenla que desmontar. Eso tenxo que facer en tienda. O da moto, o bo da moto que trae tensores para ir estirando a cadena a medida que se alarga. Xa, pero é distinto tamén. Ao mellor unha cadena de moto costache máis. Esta cadena váleme 13 euros. Sacoa por aquí e metolle outra e xa está. O sea, non tens nin que desmontar a bici. Abres a cadena, córtala. O sea, ten o que vos dixen antes, un eslabón que é distinto. Espera, que me bate este ferro de atrás, que é para que non se mova a roda de diante. Bate co... Listo. Merda, ahora como salo. A cadena da outra bici, outro día limpio a outra, a blanca. A ver cando poida limpiala, se non hai nadie na casa. E vedes, a cadena da blanca xa vale 60 pavos solo a cadena. 60 que compro de rebaixas por 30. Solo a cadena, Esta trato máis así, mal non, pero dame un pouco máis igual, sabes? Porque con este é para facer o gañán, sabes? Se caio polo monte. Non sei se sacarlle isto. O que pasa é que sacarlle isto ten que ser no chan, e no chan non sei se ides ver. Podo facelo, sí, podo facelo aí. Canto levamos de stream? Quedalle 55%. Levamos unha horiña, está ben. Claro, que o que hai que ter moito cuidado nas horquillas é sacarlle o aire e que non sala o líquido. Sacarlle moi pouco a pouco cun bombín especial. Despois aquí bloqueas. Ti podes bloquear a suspensión. E aquí xa non funciona isto. Queda duro, como unha bicicleta de carretera que non teñen. Queda isto duro. E aquí, faiselle aquí. Si aquí non está bloqueada, isto non queda como se non funcionara, sabes? Como se fora un ferro. Foi moito calor, fai moi bo día, E tamén tendo unhas ganas de ir nela. E igual dou un paseíño. E outro día xa vos dixo, a blanca, a min gustame máis limpiar a blanca que esta. As rodas estas son de AliExpress. Eu pensei que me iban a estafar con elas, que iban a ser unha merda. Maxis, AliExpress, 50 euros o par de rodas, as dúas, a de adiante e a de atrás. Pensei que iban a ser eso, porquería, por ser de AliExpress e nada, van de locos. Non se gastaron, xa levan como... Canto levarán? 2.000 kilómetros igual. Ou 1.000 e pico. Están bastante ben. Marróns. A ver o chat, que decides? En Alice sabes buscar encontras boa cousa. Si, eu creo que originales non son. Son unha réplica. Que pasa? Que é neumático, sabes? É caucho. Con tal de que teñan un molde. Ao mellor as originales, eu que sei, ao mellor o compuesto é máis blando ou así. Véseme ben. Movime. Aí mellor. Ao mellor o compuesto é máis blando ou así e gastanse máis rápido e agarran mellor, pero estas van ben. Non sei. Parece de los chinos, pero aí buena cosa bien buscada. Sí, sí. 50 euros. E as originales destas valen 60 euros cada unha, E por 50 euros comprei a de diante e a de atrás. Espera. Sí que importa, moiño. Importa, sobre todo, se compites. Si, canto máis blando, máis agarre tes. Ao final, exceptuando a velocidade, e que costa arriba tes motor, o que ven sendo baixar como un tolo por monte é o mismo, prácticamente.
De feito, igual hasta notas máis o compuesto porque eres tío que ten que pedalear, sabes? Tío, isto está me rayando este pavo, Vou no desenchufar. Porque... Listo. Vou no enganchar aquí. Enchufar aquí así, listo. Que así está libre, sabes? Recomendarías doble suspensión por se non andas... Suspensión se non andas solo en montaña. Falo de ir por carretera e tipo paseo marítimo. No. Non porque tes máis mantenimiento, sabes? Isto hai que facer mantenimiento cada certo tempo. E esta tamén. Que pasa? Eu esta non lle fago casi porque me suda a jaita. Esta suspensión costa 90 euros en Wallapop de segunda man. Ao mellor 120 nova, sabes? Nova non sei se se fabricará. En cambio... Buah, canto me queda de batería? Podería traer a Blanca e limpiala un pouco, pero... Que hora é? Son as 4. Non sei se me dá tempo, Outro día limpiamos a Blanca. Non recomendo por eso, porque sobre todo vai pesar máis, isto pesa un huevo, e se é solamente para ir rutas de montañas e suaves e carretera, pois, joder, pillas unha rígida como a que teño eu e vai de locos. Isto é para facer o gañán, Isto é para ir por pedras, xa vos digo, teñome metido por pedras. Nos vídeos non se ven tanto. Nos vídeos a cámara engaña moito, pero estando en persona hai que ter collóns, porque caes e reventaste. E de aí as rodas, a mí gustame levalas moi hinchadas. Non son de levalas blandas. Hai xente que sí, porque canto máis blandas máis agarra, pero a mí gustame hinchadas. Despois, teñolle cámara, non lle teño... Porque ti podes levar tubelizadas, que é sin cámara, eu teñolle cámara. Cámara con líquido antipinchazos e pista. Cos vídeos das mejanas de volver a comprar unha bici. Compra. A min cun diu me dios comprar, a verdad. Techo de polvo. Espera, que non estou en cámara, joder. E nada, non teño moito máis. Vou colgar a Blanca e así vedelas. A ver se lle podo facer algo. Pero non podo estar moito tempo. O mellor corto o stream de golpe. Vou baixar esta. E vou na meter e traio a Blanca, vale? Dádeme un segundo. Ou bueno, deixo aquí fora e despois jardas. Así non é un cristo. Quedou moi limpia, Vou non usar hoxe esa. Merda, non lle puxen... Bueno, puxenlle despois. A merda esta do botellín. Vai. Aquí ven a potencia pura. Sacarlle o botellín, deixalo aquí. Aquí ven este. Non sei onde deixei o móvil. Ah, no sol. Moi ben, David. A ver. A outra valía 2000, esta vale bastante, bueno, bastante máis. Pero que esta, mira, esta non pesa nada, cun brazo levanto. O sea, pesa, pero joder, coa outra non dou feito isto. O que sí que esta voulle poñer... Espera. Voulle poñer isto. Voulle poñer isto, porque isto de aquí, non sei se se ve na cámara ahora mismo, é de carbono, esta non é aluminio, e paso que se rallo carbono. Abrilo un pouquiño. Está bastante limpia, só que ten polvillo, pero damoslle un toque de limpieza co...
Esta non a quero apretar moito, que é carbono. Esta... Listo. Listo. Vese ben, perfecto. Isto podo ocultar un pouco por aquí. Voulle pasar un trapiño, pero non a vou desmontar. Paso. Outro día dámoslle. Me dá pereza sacarlle as rodas outra vez. É o mesmo proceso que a outra. Ou moi parecido. Que pasa? Que esta bici pesa 11 kilos, sabes? Tenteras de araña. Vin hoxe o vídeo por Pontevea mentre estaba tirado ali na beira dos riores de Pontevea. Onde está o trapo? De feito, non sei se este trapo lle virá ben. Eu creo que este trapo está negro. Ah, sí que se limpia ben. Pasarlle un trapiño, sabes? Porque o outro día fun con ele e daba vergüenza. Vos non vedes no vídeo, pero ten unha capa de polvo así como de hollín dos coches, sabes? Negra. Buah, está moi chea de merda, Esta dame pereza. Esta é toda de carbono, o sea, isto é de carbono, sillín completo. Estos tubos non é ferro, é carbono. Por que está tan pulido? Está ben, está ben. A tija, isto é negro de aquí. Non vedes como sona? Non é ferro, é carbono. Todo, o cuadro, isto todo é carbono, non é aluminio. Pero por eso pesa tan pouco, sabes? Que pasa? Que isto, como escaches, cagaste en Dios, jodiches a bici. E mirade como sona, esta sona millor, De aquí a facer o Tour de Francia, si, conta. O Tour de Francia non, pero estarei no Eurovelo, en Santiago, Eurovelo está chulo, son 96 km. Todo carretera. Vou ir con esta. Vou ir con esta como un jabalí, ao que dé, a morrer. Está chea de merda aquí, tío. De aceite. Da cadena. E por aquí tamén ten merda. Pero eso non a vou limpiar moito porque a esta sí que lle dedico máis tempo para limpiarla en serio, sabes? Non a... O polvillo máis que nada. Listo. Listo. E pouco máis, a verdad. Isto está cheo de merda. Pero paso de limpiarlo hoxe. Esta horquilla. Xa solo a horquilla creo que valía 700 pavos. Solo isto, Ou 600, ou 700, unha burrada así. Ahora supoño que estará máis barata, porque iso é como todo, cando sale caro, pero despois, sabes, o iPhone 14 non vale o que valía no seu día. E sigue sendo bon móvil. Iso mola, si meu pai participou algunha vez. Recoméndoche tamén a ruta que fan en Bouzas e así. Non sei como se chama o evento. É que non estou acostumbrado a ir moito... Non estou acostumbrado a facer rutas oficiales, sabes? Eu vou ao meu rollo sempre na bici e esta provei nun ano e gustoume. Este ano vou invitado. O seguinte será unha de carretera. Algún día terei unha de carretera. Tamén unha que me guste, que a trate tamén como estas. Mima, vai, merda ten aí, ten unha... Xa está.
Esta xa vos digo, esta non fago gañan con ela porque me dá medo rompela, hostia. E ao ser blanca enchese moito de merda, calquera rallazo se nota moitísimo. Vou por este... Merda. Eres máis de bosque ou de carretera? Nunca tuve unha bici de carretera. Son de monte, 100%. Pero, aínda que teña de carretera, eu creo que sempre me vai gustar máis o monte. Dache máis variedade. Hostia, vaya merda, ten aí pejada, chaval. Cuidadiño. Fuches polos senderos do Courel? No, a verdade que no. Mira, aquí ten merda, tío. Que asco. Por debaixo? Si, de por debaixo está asquerosa. Mosquitos mortos. Mima. Esta está toda vinilada, esta ten plásticos por debaixo. Plásticos transparentes. Así o que se mancha é o plástico, non a bici. E se se raya ou algo, ten un plástico protector. Donde é eso do Courel? Eso pode molar. É un concello algo? Hai concello por ali? Supoño, o sea, vai a pregunta máis estúpida. Que concello hai en o Courel para poder facer un vídeo deses? Era a pregunta, mellor. Esta uso máis como bici de gravel, non sei se sabedes que é o gravel, pero uso moito neso. De feito, creo que teño ido a 28 km por hora de media, igual 50 km ou así, unha burrada así. Ou 100 km, mallando como un jabalí. Eso que non lle teño, estas rodas son tochas, estas están por cambiar, están moi planiñas, están moi pulidas, non sei se as vedes, é que esta non a quero girar moito. O vídeo inteiro xa o podes facer solo do Courel. Esta é máis cara que a outra, sí. Eso que non ten suspensión. Pero está toda de carbono, e xa solo por eso, ao pesar tan pouco, xa é máis cara. Estou tocando con as manos negras e estou manchando máis. Suda majaita. É cerca do Cebreiro. Irei algún día. Teño que falalo con Marcos. Pouco máis. Voulle poñer... Vou baixar esta e vamoslle poñer o botellín a outra, mas facerlle o dosillín. Quero que vexades como sona, que esta encántame como sona. Isto é magia, Sabedes por que tembla? Porque teño cámara con líquido. Antipinchazos, eso fai que sea moi inestable así. Buah, que bonito son, Esta encántame. Listo. A curó tirei, teño que facer boiro, pero non sei cando, tenme que apetecer tamén, e non vou ir sin ganas. De feito, o mellor boiro, cun de mir con este. Non sei, xa verei. Vou guardar isto. Vale, vou baixar. É que esta é fácil baixala, porque esta, literalmente, faz así e non pesa nada, o sea, está enganchada. E pode pesar menos aínda, Isto pode pesar, é que non pesa nada. Podo facer que pese menos. Podo cambiarlle o manillar, podo cambiarlle as rodas. Podo conseguir que esa bici pese 9 kilos solo. Sí que é bonita, sí. Vale, vou guardar isto. Despois teño que barrer aquí, Isto jardo así.
xa non me vai facer falta. Listo. Vou levar para ali. Espera, que se desaliu. Listo. Algún día terei de carretera, xa veredes. Tarde ou temprano. Vou levar esta. Esta casi non sona, non me gusta que non sone. Vale, e aquí, mellor para outro lado. A ver se consigo pousar sin... Aí está. Ah, perfecto, de locos. De locos, voulle meter... Védela. Igual... Inclino un pouco máis, porque ao estar abaixo... A ver se dou. Así, vedes ben. E vas ti con ela, Siria. Voulle poñer isto. A chave, que non sei onde deixei a chave. Onde deixei a puta chave, tío? Non sei onde deixei... Ah, aquí. E o móvil agora tamén. Cago en Dios, tío, son un puto desastre. Aquí. Vou sí, pero así non che aguanto máis que as bicicletas. Vou poñerlle isto. Que isto non lle pasei ningún trapo, pero bueno, da igual. Quedou limpiña, menos as rodas. AliExpress tamén isto. En AliExpress venden cousas moi boas para a bici. Bastante boas. Vale, ahora este. Caláchedes, falade, hostia. Estabades aí falando. Vale. Boa, eu sería o mítico de que se me fago millonario teño un taller na casa con 5 bicicletas, todo tipo de ferramentas, estaría aí o día completo. Oh. Teño problemas técnicos cos cascos. Dame pereza sacar isto, Vámoslo sacar, pero... Que despois metelo un Cristo, sabes? Tampouco sona tanto, non sei que facer. Mirad as mans, A que diazo, tío. Son as 4. Toca limpieza e mantenimiento. Xa limpiei. De feito, chegas tarde, niebla. A noite farei stream igualmente. A noite, eso das 9 ou así, xogarei, supoño. Supoño que sí. E isto, a movida que se a saco, teño que marcala, sabes? De algunha maneira. Vamos a sacala. Vou por un cacho de... Veño ahora.
Oídesme ben, non? Oídesme ben? Hoxe hai Fórmula 1 ás 10. Xa, bueno, e tamén a stream meu ás 9:30. Eso dame igual. Vale, vou deixar unha marca aquí porque quero saber, sabes, a altura na que está. De feito vou deixar varias. Outra aquí e outra aquí. Hoxe xoga o Deportivo, a que hora? Porque eso xa que me toca máis os huevos, sabes? Que vaya mal internet por culpa desas putas mierdas. Ás 6, entonces nada. Eu empezo ás 9, 9:30. Sin prisas. Vale. Unha puta abella, chaval. Vamos a abrir unha abella. ¡Ah! Meu! Vichedes o tamaño a eso? Era unha puta animalada. Un puto avión. Non sei se me dará tempo, ahora mismo a sacarlle isto. Vámoslo a intentar, pero se vexo que teño que cortar stream, corto, porque teño cousas que facer, igual ven xente. Vale, como era isto? Vale, era unha destas chaves. Igual, hai que abrir aquí. No. Era esta, creo. No, unha máis pequena, chaval, esta de aquí. Vale, a de aquí é esta. A de aquí é esta. E a de atrás... Que é unha puta movida estas putas mierdas, tío. Porque esta chave non é esa, tío. Son chaves distintas, hai unhas que non teño. Hai unha que creo que teño aquí. Teño que comprar máis merdas destas, tío. Vale, sí. Esta creo que é de aquí, pode ser. No. Joder, pues vou jodido, Eu xuraría que tiña unha chave para aquí, pero parece ser que non. Estou vendo aquí nunhas que teño por aquí, pero eu creo que non teño chave para aí. E se non teño, vou jodido. Non sei como fixen unha vez para abrila. Vale. Si que tiña, señores. Tiña outra destas. Vale. Creo que é esta de aquí, a T15. No, T15 non é. Meu, estánme vacilando. Pois non sei como facer. Eu xuraba que tiña... que a T15 era de aquí. Mira, vou sacar cunha que non é. Vou sacar con esta que encaixaba, ainda que non sea do mismo chisme. No, vou na joder, é que vou joder a chave, tío. Xuro vos que non sei como fixen a última vez que abrín. Xuraba que tiña... que esta encaixaba. Deste lado... No, esta non é. Vou ver ben na caixa. Xa sei. Tiven que usar destas. Cago na puta. Esta sí que é esta. Tiven que usar un destornillador. Ten cuidado que podes... Joder, xa o sei, home. Pero esta encaixa. Ves? Esta é. Abres aquí. Que ten un tornillo máis largo que a jaita de algúns. No, casi. E agora, estas dúas piezas metálicas
en teoría, salen. Non sei como. Non sei como, verdad? Ah, pulsando. Pulsas para dentro. E tiras. E agora ábrese. E agora ten outra chave aí, máis pequeniña, que sí que é esta. Mira que hai que sacalas, ves? Hai que sacar isto. E que é un Cristo, É un puto cristazo. Todo para a tija, para o que está aí atrás. Todo para eso. Vale. Isto ábrese. Ou debería abrir... Ah, non, ten dous tornillos. Ten outro debaixo. É doble tornillo. Aí está. Aparte hai tornillos tan pequenos que solo os aflojas e despois... Vale, vedes como vai abrindo isto? Vedes? E aquí van os cables. Isto é como un sujetador de cables. Sujetador de cables. Sonou mal. Vale, ahora hai que sacar a tija. Creo que é este. É este. Agora hai que abrir aquí. Vale. Tija fuera. Voy a sacar o tornillo de todo. E agora sí que me van facer falta guantes, xente. Porque agora ven un momento moi asqueroso. Grasa de litio. Grasa de litio. Esta grasa véndena tamén en tubos pequenos como pasta de dentes e os tubos pequenos valenche 2 e pico. Sabes canto vale isto? 1 euro. É a mesma grasa, a mesma marca, mesmo componentes e a mesma grasa, solo que así esta é máis para pistolas, sabes? Para pistolas, poñenlle unha pistola como as de silicona, sabes? E disparas a grasa así. E abres, eso é grasa. Vale, pois entonces a mí o que me sona é que isto por dentro ten que levar grasa. De feito leva, pero mira, está seca. Vou meter os cables. Que pasa, meu? Vale, vou meter só o cable que era do outro lado. Bueno, mentras é ese problema, non pasa nada. Dase a volta a bicicleta. Despois poñémola outra vez toda e pista. Mentras sean esos todos os problemas. Era esta que había que abrir. Non pasa nada. Sacas este tornillo outra vez. Que por certo, este non vai. É distinto un tornillo que outro, que raro. A ver este. Este. Tampouco. Hostia, non terá gastado. Se está gastado todo jodido.
Si está gastado que lle den polo cu, oiches. Este non é. Este tampouco. Pois creo que vou ir tomar moito polo cu, Non debería de estar gastado, porque eu nunca o forcei nin nada. Parece que é este. Hostia, que raro, dous tornillos distintos, non? Pa o mismo. Sí, é este. Movida máis rara, chaval. Bueno, este... Vou deixar noutro sitio distinto. E esta é o mismo tornillo, pero... Este vou deixar arriba. Pero chat, que estás falando aí? Ahora isto é como de antes, sabes? Métese, sácase e agora outra vez aflojanse estes tornillos. Bueno, non. Non o vou desaflojar. Vou probar a meter. Métese todo, non? Sí, eu creo que me vale. Eu creo que así me vale. Vedes como ten un cable isto debaixo? E vedes como está? Isto faltalle grasa. Isto collo así un pouco de grasa. Igual collín moita. Collo un pouco así e doulle a todo. Meto un pouco por aí. E doulle un pouco de grasa en general. Isto é moi asqueroso, Moi, moi asqueroso. O tubo tamén, o tubo, tío, o tubo sobre todo dentro. E agora metemos. Agora vou sacar os guantes, porque agora non me fan falta, por lo menos este. Saco os dous. Xa fixen todo o que quería facer cos guantes. Metemos. Sei que está salindo a grasa, pero da igual, que eso ao final chega onde ten que chegar. Porque sale disparado. Ah, bueno, quedou encaixado, perfecto. Vale, e agora é limpiar o exceso de grasa e poñer hasta onde estaba o chisme. As marcas que fixen. Vou limpiar, que ten moita grasa eso. Que hora é? As 4:20. A ver se é para dentro dun ratiño xa acabo. E me dá tempo de ir un pouco na bici. Outro guante, sí. No, esta... Non cheira moito, non cheira. Saco todo o exceso, por eso collín o guante. E limpio. O que pasa é que esta grasa sí que é moi pegañenta, Esta como a toques cos dedos, olvídate dedos. Esta como a toques cos dedos, pa sacala, non marcha, Vale, agora vou a poñer onde estaban as marcas. Estaba aí. Sabes, por eso lle fixen marcas antes. Métolle isto. E agora sí debería de sonar menos, ou non sonar, sabes? Un momento.
Estou, Este tornillo sí que apreto ben, que iden polo cu os newtons metro. Creo que vai ben así. Creo que vai ben así. Hasta apretaría un pouco máis, Sí, pista, así non creo que baixe. Queda ben. Está aí, sí, non? A ver. Davis, para evitar que se peguen os metales é mellor grasa de cobre que non se seca. Non se seca, que a cantidad que lle botei, mira, a última vez que cambiei a grasa desto foi fai ano e pico. Xa viches como estaba, che de grasa, non se pega. E xa viches o fácil que saliu. E o que vos decía antes, que Nita flipou, creo que foi, mirad isto. Vedes que está abaixo o sillín, non? Se dou aquí o botón de diante, sube. Podes regularlo mentre estás en bici, en marcha. Co botón este de diante, o que pasa é que, claro, necesita moito peso. Necesita o peso meu para baixar. Aí está. E podes baixar a costa así, para que non che moleste o sillín, e despois darlle así e sube. Sube solo, a hidráulico. Vale, vamos poñerlle os tornillos eses. Este deste lado. Sin apretalos moitos, porque este non fan falta apretalos moitos. E agora do outro lado, que o do outro lado saquei innecesariamente. Vale, cundíame tamén limpiar con alcohol a tija. Teño isto de alcohol de antes, sí. Mira, hai tanto calor que xa secou esta servilleta que estaba chea de alcohol. Isto hai que cuidalo, Listo. Pois eu creo que xa está. Vamos a poñer eso, que saquei antes sin querer. A ver se dou posto ben outra vez, porque isto era un cristo. Que cajeina moito sacando isto, tío. Era un cable aquí. E outro aquí. Si, era así. Vale. No, tornillo. Cagueina, Agora poñer isto vai ser un puto cristo. Cagueina bien, pero destas que diste metiches a pata hasta o fondo. Esas mismas. Filla de puta. E ainda por riba, creo que estou poñendo do revés. Si, estou poñendo do revés. Porque esta peciña... Para que xa non sei nin como ten que ir. Ten que ir así. Vale, isto ten que ir así, fijo. Así. Perfecto. Casi fijo que ten que ir así. A ver o chat. Sí, son máis caros. É que isto pesa moito. É útil. Quen hai aí? É útil, pero pesa moito. Porque entre isto, que pesa un huevo, isto, que pesa un huevo, o sillín, que pesa, máis o cableado todo, máis isto, é peso innecesario, sabes? Entonces, o día que se me joda, vai unha normal e pista, que tampouco lle saco tanto partido. Vamos meter isto, a ver se dou.
Isto vai así. Están pasando moitos coches, Cago na madre que os pariu, non teñen nada que facer un domingo. Vale, estoy así. Estoy así fijo, vale. Meto o tornillo aquí. Este é o claro exemplo de que os homes non necesitamos nunca un manual de instrucciones para facer as cousas. Vale. Creo que están ben atornillados. Bueno, ben non están, pero voulles dar unha rosca así. Vale. E así xa non cae a rosca. Perfecto. A ver. Eso di na miña casa, despois teñen que montar o lavavajillas, voltas e instruccións. De voltas e instruccións. Vamos meter isto. Ah, no, hai que apretalos ben, coño. Buah, pero cúndeme. Para estas mierdas, cúndeme máis outra destas, sabes? Esta igual. Sí, é máis fácil cun destornillador que coa chave. Máis fácil así. Pois apreta máis rápido. Non sei se... No, está ben, non? Sí, perfecto, perfecto, de locos. De locura. Estou sudando, estou como un porco e creo que non me vou ir duchar, Lavo as mans para non telas cheas de grasa, poño o culot, o mallot e vou na bicicleta. Vou unha voltiña. Pensei que iba a estar moi cansado, porque onte tive en andaina de Brión e onte estaba moi cansado. Hoxe estou ben, estou de locos, que nin Dios. Vale. Un pouco de presión a isto. Este tornillo é distinto ao outro, E xa está. Creo que xa está. Aí está. Mirad, Pupa. Menos mal que un sillín, non unha gaita. Pois xa está, bicicletas limpias. Vou a sacar. E voulle ter que dar unha limpieza a isto despois. E nada máis. Que dixéchedes, a ver? Mirad, biciclista no seu hábitat natural, a bicicleta. Si, falamos pa noite, vale? Vou parar xa, canto levamos? 2 horiñas. Tuvo ben, eso que non a limpiei a fondo, Non foi unha limpieza a fondo, foi unha limpieza así light, por así decir. Ai. Pero sí, nada, falamos, vale? Boas noites. Vou cerrar aquí, como se cerra a merda esta, nunca sei.